que quedou un pouco corto o aplauso, por favor, un pouco... É que casi nos escoitou, foi un pouco cortiño, aí está, gracias. Señoras, señores, son as 7 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no A Voltas co Prato. Xa sei que nos seguides nas redes sociais, pero eu insisto nas miñas 13. Eu vou insistir todos os programas que teñamos aquí polas tardes na Televisión de Galicia. Seguídenos en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Sei que hai xente que pide que subamos máis, e ímolas ir subindo, pero hoxe temos dúas receitas maravillosas que van cociñar dous espectáculos da gastronomía galega. Dúas persoas que xa son máis coñecidas que Galloso e que Roberto Vilar. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Agora temos un problema. Quen sería Galloso e quen Roberto Vilar? Porque os dous tedes máis pelo que eles. Sí. O meu sobre todo. Claro, entón... Onde vas? Quen sería Galloso? Pero para que? De que fala? De Galloso ti que é maior. No, eu digo que sodes os Galloso e Roberto Vilar da cociña da Televisión de Galicia, non? Vale, entón a mí toca Galloso que é máis maior. Claro, ti eres o que está para xubilar. Está moi ben conservado. Moi ben, Igual que a min. No, estás ti peor que ele. Sí. De feites. No, estás ti peor que a min. Eso sí, seguro. A nosa Roberto Vilar, Begoña, como está? Moi ben, moi ben, Ben. moi ben. Encantada da vida aquí. Ti xa tes un programa diario, como Roberto. Cual? Este. Eu vou ter. Non teño nada. Tes. Eu teño algo ben digo. Non che gusta ter? No, claro, a ver, algo tens que ter. Por lo menos para vivir debaixo de algo. Prefieres que teña o banco a ter ti? Eu xa non teño nada, eu ahora todo do banco. Perfecto. Moi ben. Todo. Vale, xa que estamos... Como todo o mundo. Xa que estamos coa nosa reivindicación habitual de que queremos dar as badaladas neste ano 2026. Sí. Aunque sea cunhas sartenes. Aí está, Sí. queremos dar as Sea. badaladas. Ou culler pota. Tamén. normal. Vámolas dar facendo churrasco e criollo na Praza do Obradoiro. É a nosa idea. 12 badaladas, 12 criollos. Exactamente. E se non nos 12 chaman, tiras de costilla. si non nos chaman da Televisión de Galicia, facemos un directo para o Instagram do A Voltas co Prato. Sí, na fachería. Sí. Na fachería, exactamente. E aproveitamos tamén para pedirlle a Galloso que nos leva ao luar e a Tamén. Roberto Lanroda. Sí. Eso, Xa que... Ou que veñan Ou que veñan eles churrasco, aquí. Que veñan a comer Tamén. churrasco. O día das badaladas. Claro. Exactamente. Bueno, pues veña, imos cociñar a ver que nos trae Javi de Lugo. Ola, que tal? Son Javi e veño dende Lugo. Encántame o salmón, pero só o tomalo de formas tradicionais, ben sexa mariñado, ao forno, á plancha ou en papillote. E gustaríame ir un pouco máis alá e coñecer con que opcións culinarias me podedes sorprender. Envío un saúdo e unha aperta forte á miña familia que me estará vendo, tamén aos meus amigos e ao resto de telespectadores do A Voltas co Prato. Un aplauso para Javi de Lugo que está con nós con A Voltas co Prato. E Javi dicía unha cousa moi interesante, dicía que quere opcións culinarias sobre o salmón. Así que, Xulio, cal é a tua opción? Pois eu vou facer un parmentier de salmón. Vale, eso é que leva pataca, non? Eso é que leva pataca, un puré de pataca que vamos a gratiñar no forno. En serio? Vamos a intentar facer unha decoración. Pero vaiche dar tempo ou despois vas É te unha queixar? especie de pastel. No, eu cando me queixo eu. Que moitas veces. Tú non Bueno, te sí, pero queixas. xa non me faz caso. Como que non te queixes estar sempre en plan? Veña que eu teño moita Que está plancha. facendo equipito. Teño moita plancha. é que non é equipo, é que é realidad. Que está terrible. Eres un queixao. Un parmentier. Falso, Vai facer falso. Parmentier de Xulio Mato. E Begoña Vázquez trae a súa opción culinaria que é Eu veño con todas. con todas Unha as hamburguesa Con todas as que... de salmón. Unha hamburguesa de salmón. Con coño. todas as food trucks. Na túa vida viches algo así, pois hoxe valo verei aquí. Pero eso véndese. Claro que se vende. Elo, tú queres que un neno coma pescado? Sí, pero... Non hai mellor fórmula. pero Tú comes de todo, non? sí. Pois hoxe vale a probar. Bueno, pues entonces, ¿sabes qué? Apetéceme empezar contigo. Moi bien, por veña. Pois, señoras e señores, cociñamos salmón no Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez, que hoxe agardou. Moi ben. Casi, casi. Non é de Ribeira, é de Socorro. Que son de vacas? Non vou baixalo de prezo, non. Encántame de vacas, Non me baixaron de preto. Moi ben. Son moi guai, de vacas. Sí, está moi guai, sí, sí. A ver, Begoña, para facer esta homenaxe de vacas e facer salmón non vaca, como empezas ca túa receita? Pois mira, vamos a empezar dunha maneira diferente, que se pode usar para todas as burgers, se queremos, vale? Vale. Por exemplo, a min faiseme moi brava a cebola nas hamburguesas, vale? Non ti, a cebola. Eu xa son bravo de por sí. Xo sei, por eso te digo. A cebola faixe brava na hamburguesa. Na hamburguesa. Todo tipo de cebola. Si, eu a cebola cruda... Crúa. Bueno, Vale, aí. Entonces, para cociñala, que quede un poquinho máis rica, así crocante, fresca,
espectacular. Que vamos facer? Vamos a aliñar con un poquinho de limón e vamos a deixar 10 minutiños aí. Vale? Moi ben. E depois vamos a pasar un poquinho na parrilla. Vale a deixar aí facéndose Aí, no limón, un pouquinho. Así. Ten cuidado, cerros ollos, igual se te bota un... Se me bota o ollo, un cuidado. pouco de limón, Pois, mentre Aí vai. Begoña prepara a súa cebola maravillosa e prepara a tixola para facer na tixola esa cebola, recordo a xente da casa que nos pode chamar ao 664-483-419, teléfono a voltas co prato, xa sabedes que nos podedes chamar para comentar o que queirades, se queredes falar con nós ao respecto da posibilidade de que deamos as badaladas, por favor, chamade, Sí. porque necesitamos o apoio de Galicia. De toda Galicia, por favor. Queremos o apoio de toda Galicia. Chamade. Chamade, empezamos, abrimos a candidatura oficial Sí, de Badaladas Badaladas 2026. Así que, por favor, chamade... Xa do 27. 26-27. 26-27. Somos do 26-27. Sí, non? salimos do 26, Claro, entramos entramos do do 27. Sí. O do- Témonos que poñer de acuerdo, temos un ano, para poñernos de acuerdo. Exacto. Hai troco de ano. Sae o 2026, entro o 2027. Pois chamádenos ao 664-483-419 e recordade que, como sempre, repartimos cartiños. 50 euros dunha vez, e 50 outra na televisión. Do salmón. Salmón. Vamos alá, veña. Que... Bueno, fixen gaviota, fixen así a páxaro primeiro, pero non, era salmón así. Terrible esta muller, terrible. Mira, que lle vou botas facer máis? un poquinho de cebola así. Vale, vamos a botar unha guindilla destas, unha piparriña vasca. Piparra. Que lle queda moi ben. Mira, é pequena, vou botar dúas. Pero botaxelle o limón? O limón está aquí, Ah, vale, está noutro nos sitio, non é ariños. no mismo. Claro, non Vale, é no vale. mismo. E aquí o que vamos facer é o amoado da burger, vale? Ah, Sí. E agora botámoslle un pouquiño así das piparriñas que quedan espectaculares a así. mí gustame. O A sea, mí tamén. a piparra sí que che gusta na hamburguesa, pero a cebola non. A ver, é que non ten nada que ver a piparra ca cebola. Xa, pero é curioso. Porque todas as hamburguesas levan cebola, ou casi A ti todas. gusta o fígado? No. E gusta o ril? Bueno, Pois xa estamos. Gusta o corazón? non me... Ves? Pero están ao lado. Prefiero o corazón que o fígado. Sí, Mira, collemos a peza de salmón. vale. Mira, aquí ves onde ten as espiñas? Sí. Ves como se lleven ben? Cortamos aí, facemos así, e xa ben pestelado, ves? Tras, eres buísma limpando peixe, eh? Si, dáseme ben. Si dásme ben, di. Entón, depois aí que viches como lle saquei as espiñas solamente dun corte? Sí. Aí vai, agora tiramos para aí que outra vez. Pero... E xa Xa non ten temos, ninguna. xa non ten ninguna. Así. Aí hai un, eh? Esto, sí, pero esto saliu xa aquí. Ah, E agora esto, ahora cortámosla moi finiña, vou limpar aí a táboa. vale. Cortámosla moi finiña e vamos a meter aquí nesta Vale ceboliña, vou misturar, Vale mesturar sí. coa cebola e coa piparra, E non? depois vou engadir un poquinho de sal, pimenta e unha xema de ovo. Para facer a amalgama. Exacto. Non, o E amoado. salmón afumado, para darlle un toquiño aí diferente. Ben, pois marchamos con Xulio Mato e deixamos aquí a Roberto Vilar da cociña e imos co gallós da Oye, cociña. mi vida, yo te quiero pedir, puré de papa, no me dejes sufrir. Dal pimienta, que condimentar todos los besos que me tienes que dar. Sabes que gustame moito que che poñan sempre cancións da tua época. Sí, a mí gustame tamén. Dache ti un poquinho de cultura musical. Exacto. Claro, non é todo Botache combo. manteiga aí. Non é todo combo, home, claro. É que o de manteiga, sí. Claro, mira, tiño aquí un allo porro Ajá. e dúas chalotiñas. Moi ben. Vale? Que xa están para o seguinte paso. Mira. Vou fazer unha cousa, vou chamar ao convidado para que o vexa, xe Veña. va explicando, Sí. porque non temos moito tempo, moitas cousas que contar, así Moi que ben. recibimos cun aplauso enorme a Javi de Lugo. Un aplauso para él. Hola, Javi. Hola, Hola, Javi. ¿qué tal? Benvido, que tal? Como estás? Ben achado, moi ben, e ti que tal? Arrímate aquí adiante, moi ben. Ves de Lugo, da cidade da muralla. Hola, Javi. Efectivamente, Encanta. hola Xullo, que tal? Encántame Lugo. Moito, Unha cidade bonita, verdad? Sí, moi bonita. Fría, tamén é verdad. Tamén, É certo. fría, pero é moi bonita, E Por ten eso unhas está ben festazas. conservada. Por eso está ben conservada, exactamente. Bueno, Xulio, Bueno. contalle a Javi que é o que vai Mira, facer. Javi, vouche facer un parmentier de salmón. Un parmentier é ese pureciño que facemos gratinado, sabes? Entón vamos a facer unha especie de pastel. Mira, teño aquí dúas chalotas, un allo porro, e agora botelle 2 culleres de fariña. E vamos a facer unha especie de bechamel un poquinho gorda, Vamos a meter un poquinho de Potente. leite, un poquinho de leite. E ahora, Vale. tan pronto nos espese, vamos a meter tamén un poquinho de nata para que nos quede máis cremosa. Ah, mira, xa che espesou aí. Sí, isto tan pronto ferve, xa espesa. E agora nata, E agora material. nata. Ahora, entón xa temos. Ten que quedar así, cremosiño. E aquí onde vamos botar despois o noso peixe. Ah, valo botar aí, valo cociñar aí. Eso é, vamos a botar un poquinho máis. Que che parece, Javi?
Interesante. Vámonos a cociñar. Interesante, interesante. Vámonos a cociñar aquí no forno, Isto vai ir para o forno. Vale, moi ben. E despois, o tema da pataca, entendo que por riba vas facer como unha crema, non, de pataca e botalo todo por riba. Efectivamente. Vale. Mira, aquí ahora. Xa lle botei un poquinho de pimenta, vamos a botar tamén un toquiño de noz moscada, que lle vai moi ben a bechamel. Uah. E tan pronto a teñamos ligada, vamos a botar aquí xa o peixe. Fuá. O peixe teño aquí. Teño salmón e teño pescada. Por qué? Porque vamos suavizar ca pescada un poquinho o salmón, para que non este tan potente. Ah, como sabes, Xulio? Sí, Parece que tes Galicia na cachola como galloso, Vivo Sábelo todo. desto, sí. Sí. Pues, sí. Veña, vamos deixar a Xulio. Este xa está. Maior proporción de salmón ou de pescado? Igual, mesma cantidade. Vámonos poñer igual. mesma? Sí, a mesma, vale? Temos uns 300 gramos de cada. Sí, máis ou menos, sí. Boa pregunta, Veña, vamos con Begoña. Vamos para lá. Vamos ver a Begoña. De momento... Benvido. Hola, Bego, que tal? Que tal? Eu vouche facer algo novedoso, que é unha burger de salmón. No meu caso non lle botei 2 peixes, é purista. Solamente leva salmón. Sí, sí que é purista. Leva salmón sin cociñar e por leva salmón afumado. Vale, para darlle así un toquiño afumadiño que teñen tamén esas hamburguesas que facemos na parrilla. E depois vámoslo terminar cunha xema de ovo. Botei un poquiño de cebola morada, un poquiño de allo e un poquiño de piparras vascas. Teño unha ceboliña ali. A ti mola a cebola nas burgers? Sí, gusta. Sí, pois mira, teño ali. Deixei-na macerar un pouquiño con limón, para que collase unha textura un pouco máis crocante e así máis fresca. E agora o que facemos aquí é mesturala. Pasa medio sal. Bueno. Se eres capaz, a ver se eres capaz. Un pouquiño de sal, vamos a botar así un pouquiño de pimenta. Aí. E por vamos a acompañar así, cun panciño cristal e unha salsa que vamos facer cun pouquiño de pepinillo, maionesa, un pouquiño de mostaza, eneldo e un pouquiño de estragón. Mimo! Sí, porque esas ervas acompañan moi ben a este salmón, a estes peixes. Pois, Javi, está nas túas mans. Non sei se hai algunha das dúas que, antes de sentarte, algunha das dúas que che chiste máis ou dache un pouco igual. Pois creo que as dúas me agradan bastante. Sí. Entón vai ser unha elección difícil, eu creo. Vai estar nas túas papilas gustativas. Non vai ser cousa miña, así que podes ir pensalo á zona de sufridores. Bueno, pois vamos aló. Dámoslle un aplauso a Javi de Lugo, que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, o número de especies de peixe que hai nas augas do mundo é asombroso, máis de 35.000, Seica. Pero cando se trata de comer, só nos interesan algúns cantos deles, ou algúns centos, máis ben. Os salmóns, troitas e demais parentela están entre os que máis nos gusta poñer na mesa. E precisamente aquí en Galicia, o salmón foi o rei dos ríos ata mediados do século XIX. Como sabedes, a cousa agora cambiou bastante, e case todo o que atopamos nas peixerías é grazas á piscicultura noruega. Sei que os mellores salmóns veñen das súas xélidas augas. E que nos gusta do salmón? Pois todo, para que negalo. Sexa en lombos ou toros, é un dos peixes máis aparentes, de cor atractiva e sabor inesquecible. Daquela, cal sería o problema? Pois o único que se nos ocorre é ter aburridas as receitas de sempre. Pero para iso estamos nós aquí, que sempre lembramos dar unha voltiña ao prato, xa sabedes, e non nos complicamos demasiado. Entrade en @voltascoprato e contádenos que vos parecen as nosas receitas, como sempre, no noso Instagram, @voltascoprato, onde nos tedes que seguir. E volvemos con Galloso. Boas noites, cañotas. Mira, esto teño, Mira, o salmón, a pescada xa están por aí. Faise moi rápido, non? Sí, vais a nos terminar de facer co calor do forno. Vale. Mira, xa temos aquí, entón agora vamos pasar isto para este molde que temos aquí. Porque hai que dicirlle á xente que botaches o salmón en cru. A pescada. E a pescada tamén. En cru tamén, os dos en cru. Vale. Entón xa o temos aquí, vamos a estirar ben, e despois aquí encima é onde vamos poñer este puré de pataca que vamos facer agora, Moi vale? ben. Un puré de pataca moi chulo, xa verás. Xa o temos, entón agora, mentras facemos o puré, vai se nos quedar unha costriña aquí para que non se nos mesture. Pois, ocórreseme unha pregunta para a xente da casa. A ver, pois sorpréndeme. A ver, señoras e señores, xente que está na casa vendo a Voltas co Prato, que fixo Xulio co salmón? Un pastel. Bueno, estás en proceso, ainda. Bueno, cal é a resposta? Pero que estás facendo? Un pastel en proceso. Un pastel, non? Estás facendo. Pois, 664-4834-9, chamádenos a Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Que está facendo? Que fará dentro de uns minutinhos Xulio co pastel? Pois mira, de momento vou esmagar isto cun tenedor.
Porque non funciona o paso puré. Escarllouse. Non vai. Non vai, non Pero, vai. xo, probáralo antes. No. Estámoslo estrenando. Bueno, machacar, voulle botar unhas xemas de ovo, voulle botar un poquinho de manteiga e temos un puré estupendo. Pero valo machacar a mau. Bueno, machacar a mão. Vai che costar máis. Habendo mau, Vai ser un traballo. sí, a ver se me dá tempo. Pois aí está. Xulio Mato, machacando a mau. Así é como se facía antes. Así é como se fan os brazos. Ves? Sí, non ten gimnasio. problema. Aquí non fai falta gimnasio. Non lle ten problema ao traballo, Xulio Mato. No, No. tiñe medo a moitas cousas o traballo. Pero ao traballo non. No. Pois vámonos deixar aquí machacando, pero se lle dá tempo. Sí, ó, E se vamos alguén a- lle bota unha axuda, necesitas axuda? No. Vamos a deixar a Xulio. Es un ofrecido ti. Volvemos con... Non lo digo por min, digo No, por xa si sei. necesitabas algún tipo de axuda. Hai comer peixe porque é moi bom, moi nutritivo, ten que ser sempre unha dieta variada. Chip. E Begoña é unha especialista en dieta variada, se leva porco. No, que va, se eu son especialista en pescados. Yo sei. Me estás contando. Pero eres especialista na matanza tamén. Tamén me gusta, porque xa cos anos vas collendo lle gusto a todo. A todo. Claro. A todo, exactamente. Sí, sí. Entón, Mira, a tua hamburguesa Sí. vai levar patacas. Vai levar pataca fritida. Home, quen non lle gusta unha burger con unha boa pataca fritida? Neste caso, unha agria así de xinzo, maravillosa. Vale. Pero era unha agradecido de verdad. Sí, é unha agria... Non ves que color ten. Sí. Así non frite cualquera, E agora vou fritir as hamburguesas. Pero eu digoche de verdad que non tiña ni... O sea, diferenciarse as patacas pola fritura. Home, diferencias as patacas xa por o cor. Sí, pola cor sí, pero pola Claro, fritura... por a fritura tamén, friten moi ben, o sea, non teñen tanta auga, sabes? Claro, sabes que onte Lucía queixouse porque se lle queimaron as patacas e dixo, é que non son daqui. Moi ben, Lucía. É verdade, Teñen que ser de aquí. pero pódense che queixar, queimar, sí, perdón. Pódense queimar, claro que sí. Mira, para fritir a agria, frite de maravilla, A min gustame moito. Tamén a fina de carballo, frite moi ben. Pois, por exemplo, eu para cocer gustame moito a Kennedy. Molou a expresión. Tamén a fina de carballo frite moi ben. Frite moi ben, claro que frite moi ben. Faz unhas tortillas boísimas. Moi ben a fina de carballo, Claro que sí. Como traballa. Mira, en Galicia é unha maravilla. O que che iba a decir? Esta me iba a decir? é de A ver. salmón, esta burger. Pero podémola facer do peixe que nos dé a gana. Sobre todo de peixes, por exemplo, como usou Xulio, a pescada vai de maravilla, sabes? Para facerlle así por nenos. Pero non é purista. Non é purista, no. Tiña que ser solo de pescada. Pero, e No. mesturar? Mesturar, poder mesturar, pero bueno. Pero no, mal, no, mal. no. Sí, home, sí, mesturar, podemos mesturar. Begoña é racista das hamburguesas. Non, home, non, é como ser. No, pero sí que é verdad que, claro, por exemplo, a hora de facer a amalgama, se mesturas un peixe co outro... Depende o peixe que sea. Claro. Hai peixes que son millores, home, unha boa robaliza, pon a hamburguesa para un neno por vai moi ben tamén, sabes? É un peixe sanísimo. Está, quedalle moi rico. Claro, iso depende tamén a pasta que teñamos, tamén podémola facer de mexillón, sabes? Podémola facer De mexillón? de langostino, podes facer do que queiras. O sea, non terías problema. De mexillón, de langostino. Sí, para darlle aos meniños, eso é unha maravilla, porque moitas veces os nenos costalle máis comer peixe, pero así... Estánse facendo, non? Sí, estánse facendo. Pois todos vamos ver a Xulio. Tamén ten cousas que enseñar. Si me pide un pecado te lo doy. Si me pide un pecado te lo doy. Si me pide un pecado te lo doy. Te lo doy, te lo doy, te lo doy. Oye, Vamos a ver. Mira, teño aquí o puré. Vale, poñer bonito. Teño aquí o puré. De momento vamos tirar. Está quentiño, entón... Pensei que ibas poñer bonito, Vai quedarlle porque rápido, a min chivaronme que a idea era que o deixaras como escamas. Sí, é unha boa idea. Eso é unha boa idea. É unha boa... Vamos a ver se sae. Vale facer? No, vamos a intentar, pero non sei porque... A ver, o pasado polo paso puré non queda tan cremoso porque queda un poquinho menos de auga, pero vamos a ver. Pero non pasaches polo paso puré. Claro, non pasei polo paso puré. Necesitabas pasalo polo paso Claro, puré. esa era a idea inicial, pero bueno, vamos a ver. Mira, Xulio vamos. Mato vai intentar replicar unhas escamas de peixe aquí para que queden bonitiñas, pero Pero non sabemos se vai quedar. non sabemos se vai quedar ben. Vamos a ver. No, non nos vai valer. Bueno, No. A ver. Con que nos gratine... Va, vamos a abandonar. Vale. Vamos a meter a gratinar. Vámonos que a senón meter no non se nos forno e gratina. xa está. Vámonos a meter no forno e xa está. Tempo e Ahí temperatura, está. Xulio. Simplemente que gratine, porque o peixe vais nos acabar de facer, Bueno, e agora que vamos a facer, que xa que non temos escamas, vou picar un pouco de verde. para disimular. Para decorar. Pa disimular. Non hai decoración externa, facémola interna. Vamos repartir cartos, se che parece ben. Veña. Imos a Marín. Vanessa, que tal? Boa tarde.
Hola, buenas tardes, Fran. Como estás? Muy bien, bueno, con gripe, pero bien. Está xente, hai un andazo aí de gripe, máis de virus e Mi demais. madriña querida, non sabes bien. No, en serio, en serio. De feito, mira, meu irmán, por exemplo, marchou de vacas cos colegas e pillaron todos un virus e puxéronse malísimos, no viaxe, pero en 4 días ou en 3 días. Sí, está No, todo o virus mundo. é dunha hora para outra. O virus píllate, pá! Chao. Donde estés, Pódete pillar Mi irmán aquí. tamén está con gripe. Pódete pillar aquí e non faço o programa, No. No? Nin ti. Nin eu, Bueno, eu soporto. No, ti non soportas que é moi Vanessa, veña, pois... pois cóidate, a ver se che podemos mandar polo menos ánimos cos 50 euriños. Dinos A ver. que está facendo Xulio Mato, o que vai facer, o que está facendo nese forno co seu salmón. Un pastel de salmón y merluza. Moi Moi ben. ben, un aplauso para ela que leva os 50 euriños do Moi ben. Vasco Prato. Gracias. Pois moito ánimo a curar a gripe, que ademais iso o único que hai é repouso e sofá, que é o que máis me Que é o gusta que a lle mí. gusta a gañota, sí. Exactamente. É un gran así que experto en repouso e son- sofá. Son un gran experto en pasar a gripe, así que moito ánimo. Marchou. Home, Veña. Sí, moito ya mal. sé. Aí está. Un bico grande. Chao, chao. Chao. Otro, chao. Chao. Por nada, quedas aquí picando, ¿no? Vou picar. Perdón. A eso- Vamos a eso vamos se me con queda. Begoña, veña. Mira, ahí está. De vacas. Moi ben, que ben bailas. Dá gusto verte. Vas facer unha salsa ou algo? Vou facer unha salsiña ahora mismo, mira. Vou separar esta patata que odio que se peguen. É que se vas facer a salsa, igual chamo a Javi, porque Vale. a salsa está guai para ver, non? Veña. Veña, pues vamos a pedir a Perfecto. Javi que se levante, que veña para aquí, por favor, vente Javi de Lugo, un aplauso para él. Ponte por aquí, por favor, porque creo que Bego vai facer unha salsa moi chula e ao mellor é interesante que vexes aquí de... Mira, temos un pouquiño de mayonesa. Depois vamos a botar, gusta o pepinillo? Non demasiado. Entón pouco pepinillo. Pouco Menos non, Cuánto queres? Ningún. Así? O xusto, O xusto, perfecto. Gusta a piparra? un pouco máis. Bueno, veña. Pois entón, un pouquiño de piparra. Suerte ti veche, o Isto capiparra. ten que facerse ao gusto. Menos mal que preguntaxe. Vamos alá, e agora, vamos a botar aí na mayonesa. enterrar vale? en pepinillo, Mostaza, Que? un toquiño. Pois isto vai a gusto sempre, un toquiño de É mostaza. unha salsa a la Para carne. gustos colores. Un pouquiño de eneldo, así, porque isto vai lle quedar moi ben ao salmón, así, pero un pouquiño nada. E tamén un pouquiño de estragón, que lle queda moi ben. Oh. Vale? Aí xa non preguntou, xa é por narices. No, aí xa non dá opción. Eses son Dalle un obligatorios. toque, son obligatorios, que dalle un toquiño. Non lle podes protestar tampouco, Begoña. Sí, sí que podes protestar. No, no. Eles no, tú sí. Mira, non ves, xa temos a hamburguesiña, xa está media feita. Que cousa máis curiosa, a hamburguesa de Allá. salmón. Aí, damos a volta a Seguro esta, está así. boa, Sí. Home, malo será. E vamos montala así. A min o pan este de brioche non me enrolla nada. Entón, Que non che gusta. non me gusta, no. Entonces, un panciño así destes... Así que ten un pouco de panadería, non? Pero vamos a ver. Que pasa? Este sí é o de brioche, O non. de brioche non, porque é dulce, non me gusta. Vale. Pois nada, vamos a abrir o forno a Xuli mentre ti montas, vale? Perfecto. Veña, ábrelle, Javi. Por favor, ábrelle o forno aí a Xulio. Ábreme aí, por A ver favor. que sai de aí. Que hoxe non hai trampa, Ah, hoxe foi así. Sí. Nin hoxe trampa non hai nin cartón. Hoxe non hai trampa. Ostras, pois mira, sí que che gretiñou, Sí, bueno, podía un Podía un poquinho pouco máis, pero máis. bueno, pero témolo, mira, xa está, ves? Está crocantillo. Moi ben, E agora aquí teño un poquinho máis de perexil e unha poquinha codia de limón, para darlle así un toquiño fresco. Moi ben. Entón, mira, non temos escamas, pero temos... Verde. Verde. Verde, tan verde como Galicia. Exactamente, Entón, exactamente. agora, mira, vamos a quitar así, aquí polo medio. Moi ben, Tiña Xulio por aquí unha Mato, culler máis grande, pero non sei onde metín, está aquí. Déxame que lava a culler. amigo. Pois vamos a aproveitar mentre Xulio Mato vai lavando a culler para darlle un fortísimo aplauso ao noso galloso Xulio Mato pola súa receita. Aí está. Moi ben. Mira. E aí teño, mira, vese por aí, que creo que se vexe Mira, vai aí co salmón. peixe Oh, que abaixo, rico, co parmentier. e a outra parte. Co parmentier todo. Aí está. Moi ben. E a ver se che gusta, porque é un Pois- pastelazo. Isto se deixamos que repouse, solidifica un poquinho máis e quedanos perfecto, eh? A receita de Xulio Mato, imos ver como remata Begoña. Aí anda, aí Vamos anda. alá, e que ando, xa estou. Aí anda. Unhas pataquiñas. Aí. O pan tostei un pouquiño. Moi profesional, Aí vai. Moi profesional. Sí. E con un chorro de oeve, non? Para Sí. tostalo. Aí, un pouquiño, sí. Vou aproveitar e facer a pregunta de concurso, xa que estamos aquí, que seguro que sabes ti a resposta. De que é a hamburguesa que fai Begoña?
De que? Purista de salmón. Purista de salmón, Moi ben. exactamente. Purista de salmón. 664-483419, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo, e tamén lle temos que dar un aplauso a Roberto Vilar da cociña. Begoña Vázquez, un aplauso para ela. Moi ben. Salsiña. Mira que ben lle quedou a hamburguesa, Aí. Mi madriña. Moi ben. E listo, xa teríamos montada, mira. Pois vamos probar, veña. Vamos probar por aí. Por favor, pase por aí, aí a cabeceira, esa é a túa zona, aí á dereita. Recordade chamarnos, ao 664-483419, de que é a hamburguesa que fai hoxe Begoña. Sabes a resposta. De salmón. Purista de salmón. Chamade ao 664-483419 e aí veñen os cociñeiros coa hamburguesa e máis co parmentier. Queima, Pesa. carai. Queima ou pesa? Queima. Queima e pesa. Queima e pesa. Xa se lle ve. Pois aí está, vaille dando, podes probar o parmentier de Xulio, a hamburguesa de Begoña e nós, Quero unha. mentras tanto, repartimos cartas. Creo que está quente. Imos a Santiago. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Que tal, como estás? Moi ben. Ben, que tal anda o tempo por aí? Véndovos sempre ben. Bueno, pues moitas gracias. Nós agradecidísimos de que nos veixes, de verdad que sí. Vou intentar Sempre, darche os 50 euros. Veña, de que é a hamburguesa de Begoña? De salmón. Moi ben, aplauso para Carmen de Santiago. Que leva os 50 euros. Moi ben, moi ben. Moitas gracias. Carmen, mandamos un bico enormísimo. Xa sabes que podes vir cando queres, que este é a tua casa, vale? Vale, moitas gracias. Veña, Gracias. un bico grande. Chao, chao. Hasta luego. Aí estaba Carmen de Santiago, que leva os 50 euriños para a casa. E temos a Javi Aí vai, probando aí vai, a maxi hamburguesa de Begoña, purista de salmón. Mételle un bocado como se fora que loitar no Ar de Lucus. E imos alá. Despois de probar as dúas, Javi de Lugo, traja, tranquilo, e dime, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Pues mira, así como que pola combinación de ingredientes e pola textura, vou ser purista e vou a dicir... Begoña Vázquez, a purista de salmón. Aí está. Pois, señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega e ás 10 da noite a penaltis na Radio Galega. Chao. Mua. Cuidado.